Bueno, pois empezamos. Estades? Moi bo días a todos e a todas. Moitísimas gracias por vir a... Eu creo que a primeiro hai que explicar un pouco por que facemos esta rolda de prensa, non? Bueno, pois facémola en primeiro lugar e fundamentalmente para poñer en valor e dar conta do que se ven de aprobar agora mismo, que tendes en boa medida, na Xunta de Goberno. Bueno, entendemos que efectivamente estamos tendo xuntas de goberno moi importantes. Agora vou explicar fundamentalmente os temas que nos ocupan nesta e creemos que efectivamente deben ser trasladados en primeira persoa, con posibilidade de facer as preguntas que vos desexedes, explicando máis ben o obxecto destas actuacións dentro das diferentes estrategias que ten a Diputación, e ademais tamén o queremos facer dun xeito, instaurar un poquinho dun xeito continuado, non? No mellor non cada semana, porque ao mellor cada semana non hai contido, pero sí quero avanzo xa, vendo a restrictividade que hai, espero que sea compensada que a información que vos damos, evidentemente vendo a restrictividade que hai, avanzo que non vai a ser algo aillado ou que se facemos porque senón entendemos que hai outra maneira de comunicar. Creemos que efectivamente nós si creemos nos medios de comunicación e creemos que ese contacto diario cos medios de comunicación debe ser algo directo e algo que efectivamente nos permita ser bidireccionales. Por unha parte, nos trasladar en primeira persoa os nosos mensaxes e por outra parte, evidentemente, xa adianto que ao final desta pequena intervención que tendes xa vos pasamos despois tamén a documentación e demais, ao final desta intervención eu estarei aberto ás preguntas que queredes facer de calquera tipo, sean da Xunta de Goberno, sean o funcionamento da Diputación ou sexan do que vos queirades, que me imagino que seguramente habrá algún dos que vos queirades, non? Así que vamos adiante. Primeiro, esta Xunta de Goberno tuvo un tema estrella, non? Por iso, en parte, tamén creemos que merecía a pena convocala para poñelo en valor. O tema estrella foi a aprobación de 12 subvencións de 100.000 euros para, como vedes, para a compra de 12 tractores en 12 concellos e que reforza o compromiso desta Deputación, xa adianto, a única de Galicia que o fai, na loita contra os lumes. Efectivamente, con estas 12 tractores rozadoras, non, que se lle conceden aos concellos de Sandiás, Celle, Monte de Ramo, Vilamarín, Lobios, Beariz, Ribadavia, Os Blancos, o Barco de Valdeorras, Laza e as mancomunidades de Terras de Celanova e Verín, queremos que seguimos dotando, porque é a terceira entrega que se fai. É importante, non? Estamos falando que xa os concellos con esta adxudicación que hoxe se fai teñen 36 tractores. Estamos falando que xa superamos ampliamente a un tercio dos concellos. Este ano tamén adianto que no ano 25 tamén, estas son do ano 24, do plan do ano 24, este ano vai outra partida semellante e, polo tanto, habrá outras 12 e prácticamente con eso, de momento, teríamos casi cuberto todas as peticións dos concellos. O criterio orden de entrada das peticións. Por lo tanto, foron a orden de entrada das peticións, rexistro, por lo tanto, xa vedes que non hai outro criterio. A medida que van entrando as peticións, vanse atendendo. Neste caso, atendemos estas 12 peticións e agora temos algunhas máis pendientes que quedarán prácticamente, se non totalmente cubertas, no 25. Porque chegaríamos, os 48, con outros 12, 36 a 12, 48, chegaríamos a outros 12, a 48 concellos e prácticamente, en boa medida, xa cubrimos este apartado. Bueno, eu quero indicar que isto, ademais, non é un acto aillado, non? Porque isto é froito dun convenio que contempla máis actuacións, e esta é das máis importantes, pero temos que ter en conta que este convenio, efectivamente, é moito máis amplio. Actuacións que levan os tractores, que levan, como sabedes vos, a creación de 4 brigadas en cada unha das mancomunidades, efectivamente, que foron seleccionadas, piloto en Galicia, neste caso,
que foron a Mancomunidade de Verín, a Mancomunidade de Celanova, a Mancomunidade do Ribeiro e a de Carballiño. Vale, son 4 brigadas tamén na que participa a financiación a Diputación. Insisto, tampouco ninguna outra diputación fai esta aportación, 4 brigadas durante 6 meses que van a reforzar a loita contra o lume. Pero tamén a compra de maquinaria. Vistes, hai uns días que presentamos no Parque de Maquinaria da Diputación que a conselleira unha maquinaria moi acaída, neste caso, que son maquinaria un pouco híbrida de prevención e de extinción incluso, e que tamén tamén se incorpora. E tamén outra cousa moi importante, creo que completamos o círculo, non? A formación do personal. Ese convenio contempla tamén a formación do personal encargado do manexo destes tractores e do manexo desta maquinaria para a loita contra o lume, non? Bueno, en definitiva, continuamos, por lo tanto, cun obxectivo moi importante nesta provincia e digo, hoxe aprobamos 1,2 millóns de euros, pero o convenio ten 3,8 millóns de euros, o convenio que con todas estas actuacións que acabamos de ver, con estas tractores, cas máquinas, cas brigadas, o custe das brigadas, efectivamente, e, por lo tanto, creemos que é moi importante. Ben, importante tamén, seguimos ca colaboración con concellos, neste caso aprobamos 8 axudas de cooperación por diversas obras, neste caso, case de preto de 200.000 euros, tendes os datos aí, e, por lo tanto, os rodamos xa na documentación para non reproducilo. Se queredes, son os concellos de Trasmiras, de Celanova, de Entrimo, Irixo, Melón, Nogueira de Remuín e a Peroxa. Aquí, chegados a este punto, eu quixera facer un pequeno balance do que levamos aprobado solamente en xuntas de goberno, subvencións en xuntas de goberno neste ano 25, que xa supera os 5 millóns de euros para cooperar cos concellos, en subvencións directas para cooperar cos concellos, así como 2 millóns, máis de 2 millóns, 2.026 para axudar a diferentes entidades locais, culturais e demais na cooperación. Ben, tamén temos outro punto, foi a aprobación das subvencións para a celebración das Copas de Diputación por 90.000 euros. Tamén teredes os datos aí, e aí abarca prácticamente todas as disciplinas e non ten maior complexidade, non? Atendes aí todo e mellor nos remitimos á documentación. E logo, tamén importante, outro apartado importante, igual non por a cuantía, pero sí por o obxecto por o que pode vir, que son a subvención para ecoaloxamentos. Isto no que consiste é na posibilidade de que aprobamos as bases reguladoras por medio de concurrencia competitiva, é dicir, evidentemente, darlle a quen lle corresponda en función da puntuación que teñan, dentro do plan de sostenibilidade turística que leva a cabo a sustentabilidade turística que leva a cabo neste caso a Deputación. Ourense colle velocidade, vilas históricas e termais, pois nos concellos tamén teredes os datos, pero lo digo, Arnoia, Bande, Boborás, Baños de Molgas, Cortegada, Cenge, Castrelo de Miño, o Carballiño, Leiro, Lobios, Monterrei, Muiños, Punxín, Ribadavia, Verín, Allariz e Castro Caldelas son os beneficiarios desta convocatoria. Trátase dunha convocatoria efectivamente de 250.000 euros que permite axudar a construcción de ecoaloxamentos, de aloxamentos que reduzcan a pegada de carbono, por lo tanto construído con materiales adecuados, con tecnoloxía adecuada para ser totalmente sostible, e que van a completar, ademais, naquiles concellos afectados por o plan de sustentabilidade turística, van a afectar a ausencia, a veces, sobre todo, que se vai a primar, en aqueles lugares onde non haxa, ou haxa moi pouquiño, aloxamento, evidentemente, que é o que trata de paliar. Obviamente, van a ser máis beneficiados aqueles que carezcan de eses aloxamentos, en algún caso son concellos pequenos que non teñen moitas alternativas, non? Tamén tendes os datos concretos aí, poden ser hasta dúas modalidades, hasta dúas peticións, calquera persona física ou xurídica pode solicitalo, podes levar hasta dúas peticións por concello, un máximo de 40.000 euros cada unha das peticións, o cual, creo que é importante, colabora moitísimo na construcción, e
Bueno, en definitiva, creemos que tamén é outra maneira de actuar, neste caso no ámbito turístico, nunha das eivas que temos, que é a falta, a veces, dese aloxamento e, además, facelo dunha maneira sustentable, unha maneira ordenada, porque estamos falando de lugares moi sensibles, de lugares, efectivamente, que teñen moita, bueno, que debemos manter o mellor posible, en definitiva. Bueno, eu, por a miña parte, era o máis importante que lles tiña que comunicar desta rolda de prensa, desta xunta de goberno. Efectivamente, teñen os datos, e van a pasar os datos igualmente a todo o que é o resume da rolda de prensa con todos os datos, e calquera diles, teñen os compañeros do equipo de comunicación á súa disposición. E, bueno, eu remato como empecéi. Remato dándolle as gracias por haber vido aquí, por establecer este foro que creo que é importante para transmitir mellor o que se aproba nunha xunta de goberno, que a veces son números que se non se fai énfasis ou se non se fai unha presentación específica, probablemente queden noutro lunes máis no que hai unha xunta de goberno e prácticamente pouco se recolle. Pero, sobre todo, tamén ven a segunda parte, e o que lles toca a partir de agora, que é que eu quedo a disposición de vostedes para calquera pregunta, ven da Xunta de Goberno, ven da que consideren oportuno, que para iso se fai esta rolda de prensa, para falar tamén entre nós, se teñen algunha cuestión que falan. Así que a disposición. Sí, construcción de novos. Non, é novos, pode afectar a obras empezadas xa como moito, 1 de xaneiro deste ano. Para os tractores, seguiuse sempre o criterio de orden de entrada. Non hai, é o orden de entrada, efectivamente, agora mesmo xa non hai unha presión de peticións importantes, insisto, con estes xa son 36, e entonces prácticamente con estes e cos que temos registrados para o ano 25, de momento prácticamente diríamos cobertas, non sei se faltaría un ou dous, prácticamente todas as solicitudes, co cual nadie quedaría fora, porque hai moitos concellos que non nos solicitan. Claro, isto é unha cuestión voluntaria, entonces hai concellos que o teñen ou que non nos solicitan, e entonces eso, pero bueno, o orden é ese, para que non houbera, era o orden que estaba establecido, todo o mundo admitiu, ten un dato obxectivo como é a entrada por registro e a fecha de registro, e calquera está mal resolto pode reclamar. Vale. Non hai máis este tema da Xunta de Goberno, quería preguntarle pola elección de Álvaro Vila como secretario provincial do PSOE, tendo en conta que, bueno, a Diputación foi un asunto de debate, Álvaro aposta polo diálogo, Patricia parecía que quería, que criticaba eses acordos. Como valora entón a elección de Álvaro? Bueno, eu primeiro, evidentemente, teño que mostrarme totalmente respetuoso cos procesos que sigan internos electorales noutros partidos. Por suposto, evidentemente, aí eu felicito ao gañador, como felicitaría a Patricia, neste caso a Álvaro, como felicitaría a Patricia se la fora, lóxicamente. Para min, incluso, teño outro, saben que é o meu componente, además de alcalde, fai que seamos compañeiros, que xa debemos tempo na política, e, por tanto, eu desde o respeto. A partir de aí, bueno, eu non entendo moi ben porque se mete a Diputación neste proceso electoral, non? Creo que hai outras cousas dentro dos partidos que temos que arranxar, e non a Diputación. Eu a Diputación, eu estou moi contento, efectivamente, o venres pasado creo que fixemos algo que todos podemos ver que é importante e que trascende ao Partido Socialista, porque aí todo o mundo colaborou en que efectivamente axuda a concellos, a entidades e demais por un importe elevadísimo e que todo o mundo dispoña de recursos. Bueno, o fixemos sin votos en contra, non? Entón, non creo que sea unha cuestión efectivamente que debería afectar a dinámica interna do partido. Non obstante, a mí me chama un pouco a atención que se confronten dous modelos, o modelo de cooperación ou o modelo de desacordo total, porque parece que non se pode chegar a ningún acordo. Por certo, eu, no caso desta alcaldesa, como me ten citado varias veces, tamén creo que teño dereito a citala, non? Bueno, pois digo que este modelo ela non lle vai tan mal.
Este modelo, ela suponlle no que vai de mandato ter 10 veces máis recursos. De 150.000 que levou no anterior mandato, neste vai en 1,5 millón, porque ten unha obra moi importante, que é o campo de fútbol, que ten 450.000 euros, e co plan Cooperou, que a previsión do plan Cooperou, que sempre se aumenta, estamos falando a 2 anos vista, por lo tanto, estas cifras van a aumentar. Entonces, se este tipo de acordos, que creo que no caso dela, ademais, son representativos e clarísimos, bueno, pois non lle interesa, se eso non é defender os concellos e defender a igualdade dos concellos, pois creo que non é correcto. Así que eu, como xa digo, me citou e eu creo que teño dereito a facer unhas cifras que, por outro lado, son públicas, porque son acordos da Xunta de Goberno ou que figura no plan Cooperou. 150.000 frente a 1.500.000. Eu creo que eso, se este modelo non funciona, pois, bueno, e ela mesmo, cando firmamos o acordo do campo de fútbol, no que se aprobaron 6 campos de fútbol, no que estaba tamén o dela, e era unha bella reivindicación, pois, evidentemente, ela manifestou o seu total acordo e, ademais, a súa total conformidade con este modelo que lle permitía a ela, pois, neste caso, para o seu concello, sacar adiante unha infraestructura longamente demandada e sin partidismos. Bueno, parece que cambiou de opinión. Eu creo que hai outras cousas que deben debatirse no marco dos procesos congresuales, pero, bueno, como se nos meteron por medio da Diputación, a Diputación nos respondemos. O meu modelo xa o saben. É un modelo de falar e de dialogar e de intentar chegar a acordos con todos. Con todo o mundo que queira chegar a acordos. Con todo o mundo que queira chegar a acordos. En algún caso conseguímolo moi ben, noutro caso conseguímolo peor, pero, desde logo, falamos con todos. E é o meu modelo. Agora, se hai outros modelos de confrontación en que non se pode sentarse un nin a falar, ainda que sean beneficiosos por seus veciños ou para a provincia, pois cada un terá que responder deses modelos. O meu non é ese. Sí, para iso. Despois do outro día da votación, non? Ora parece que vai chegar o orzamento ao Concello de Ourense. Quería saber se a abstención de Democracia Ourensana outro día significa ou pode significar que o PP vai devolver con o mesmo voto no Concello. Tamén quería facer outra pregunta. A finais do ano pasado o Partido Popular aprobou unha gran modificación de crédito a Gonzalo Pérez Jácome. Daquela vostede, o que era patrón municipal, dicían que vostedes conseguiran que Jácome pagara as débedas que teñan os traballadores. Hoxe vemos que bombeiros e policías siguen dicindo que non se les está a pagar o que será débeda. Entón, quero dicir se que Jácome os enganou a vostedes ou vostedes enganaron aos cidadáns, porque quero dicir, hoxe esas débedas están sin pagar e os bombeiros hoxe mesmo dixeron que van tomar medidas. Moi ben, vamos a ver, dúas cuestións diferentes. Primeiro, os orzamentos. Efectivamente, nós somos un partido que defende, evidentemente, a estabilidade e que defende o traballo. E que defende, evidentemente, a planificación e creemos que Ourense necesitan os orzamentos. Pero, evidentemente, os orzamentos, o que quero dicir é que non é un cambio de cromos. Os orzamentos negocianse igual que a negociei eu aquí a modificación. E, por suposto, se eses orzamentos son bons para a provincia e se nota a pegada do Partido Popular, a pegada clara do Partido Popular en temas que, ao mellor, para o alcalde non son importantes, pero que para o Partido Popular e para a cidade o son, non chegamos a un acordo, xa lle digo que non me vou a cerrar, porque o gran perjudicado sería Ourense. De acordo? Ahora, insisto, igual que eu negocio, e igual que eu teño que, evidentemente, chegar a acordos en temas que, ao mellor, para min, pois non son tan prioritarios como para outros, e, sin embargo, os acepto nunha negociación, evidentemente estamos falando de negociar. Negociar, eu negocio, evidentemente non podo dicir que negocio aquí e non negocio no Concello de Ourense, claro que sí. Eu non me cerro a eso. Respecto das modificacións, aquí dúas cousas. Primeiro, non houve ningún engaño, Nós firmamos o que se firmou e os acordos e a documentación que foi ao pleno foi a que foi. E era o crédito suficiente para pagar a proveedores, que había 14 millóns de euros en pago a proveedores, que entendo que se debeu facer, por lo menos, había para pagar as cantidades a funcionarios, estaba perfectamente acreditado, se non o executa correctamente, pois será un problema de xestión, pero non será un problema de engano. A documentación aprobada foi moi clara,
Vale? Entonces, bueno, o problema que podía ter il de xestión respecto dos acordos adoptados será un problema, efectivamente, que deberá resolverse no curso da súa xestión. E depois, outra cuestión, porque tamén aproveito para o que decíamos, eu creo que me poden preguntar o que queiran e eu tamén respondo, e tamén quero lanzar os mensaxes. Nesa modificación, que parece que foi a madre de todas as modificacións, foi unha modificación de 20 millóns de euros, moitas delas pagos para proveedores de 14 millóns de euros e únicamente 4 millóns de euros para obras, que iso hai no que poñer. Eu recordo xa a vostedes que as modificacións que se levan feito no Concello de Ourense, o 70% das modificacións teñen un apoio de outras forzas políticas, non solamente do Partido Popular. E todas de obras son froito do acordo ou da abstención con outros partidos políticos. Entón, non se nos diga a nós que cando non se nos pida a nós que votemos en contra, evidentemente, dunha cuestión como é as obras que se fan, cando outras forzas políticas pois apoian exactamente igual. A calquera obra, podemos citar, Ribeira Canedo, a Avenida de Portugal, a Calle Canle, calquera delas, o Xardín do Posío, todas levan prácticamente o refrendo de outras forzas políticas. Por lo tanto, insisto, eso de que o Partido Popular ya aproba e os demais non, home, eu creo que os datos están aí. Que máis? Con respecto ao mismo tema, yo le quería preguntar directamente si ha mantenido conversaciones con Jacome sobre esos presupuestos del Concello de Ourense, y si a lo mejor, pues como ha dicho que se quiere que se note la pegada del Partido Popular, si ya le ha puesto una serie de condiciones o algo, ha habido conversaciones. Vamos a ver, o alcalde pasou ao grupo, que é o que ten que pasar, e non o presidente, teñe que pasar ao grupo, e o presidente, evidentemente, o coñeza. Pasou ao grupo unhas bases, non é un orzamento cerrado para negociar, e evidentemente nós lle fixemos indicacións, pero creo que tamén estaba para pasar aos demais grupos, E, por lo tanto, neste momento non hai máis que pasar unhas bases, unha contestación, e a partir de aí, evidentemente, seguir negociando. Era unha cuestión que non era un presupuesto totalmente finiquitado, nin estruturado, e, por suposto, nós lle indicamos as cousas que entendemos que son estratégicas para este partido. Pero, insisto, a vontade dil tamén era, e a que lle pediron os demais, era que lle pasara esas mesmas bases aos demais forzas da oposición. Eu, desde logo, farío, como fixen que modificación. Pasei a todo o mundo o que necesitaban para poder chegar a acordos. Con respecto a esas conversaciones, que bueno, si ha mantenido o no Jacome o el grupo municipal, usted lo decía además en un pleno de la Diputación, no recuerdo en cuál, ¿se puede llegar a acuerdos con una persona que está varias veces condenada por acoso laboral? Vamos a ver, non creo que teña nada que... eu creo que hai que deslindar a responsabilidade xurídica da responsabilidade política. E a responsabilidade xurídica, efectivamente, entonces o que temos que facer é non sentarnos e non negociar. Pero entonces, que fagamos? Bloqueamos a cidade? Porque se non somos capaces de plantear unha alternativa a esta cidade, bloqueamos a cidade. Non aprobamos nada, non cobramos proveedores, non cobramos funcionarios, non se fai ninguna obra, ainda que haxa un remanente de 100 millóns de euros, bloqueamos a cidade. E o que non se pode facer é o que queira, hai que negociar, pero non son partidarios de bloquear a cidade, porque os grandes perxudicados, sin duda, son a cidade e os seus veciños, claro. Sí, sí. Con respecto al Partido Popular, Sí. se están celebrando congresos Sí. por toda la provincia, si nos puede decir por qué no se celebra el de la ciudad. Pois mire, igual que non se celebran nos outras 70 que faltan, é dicir, non se celebran en toda a provincia, celebranse donde o partido está en condicións de ter un congreso. E explícome. Vamos a ver, o Partido Popular tuvo un congreso no ano 23. Eu recordo que no ano 23 só tuvemos 3 congresos. Ribadavia, Ourense e Pereiro. Son os últimos 3 congresos que houve hasta que esta dirección colleu a dirección do partido e empezamos a convocar congresos seguidos. Bueno, por tanto, o congreso do Partido Popular da cidade é dos últimos. É dos últimos que hai. Non é un congreso como os que estamos celebrando, onde hai 11 anos, 12 anos, que non se celebran congresos. Iso é dos últimos. Segundo, evidentemente, que ocorre aquí? Pois que ocorre que a persoa que foi elexida nese congreso e que era o cabeza de lista, pois, bueno, pois todo o mundo sabe que deixou a actividade política e, por lo tanto, nombrouse unha xestora. Efectivamente, por tanto, levamos con esta xestora. E o que estamos facendo, evidentemente, é
os pasos necesarios para que, primeiro, o partido, como facemos noutros lugares, non en todos os sitios se convocan congresos, en Carballiño acabamos de nombrar unha xestora, en Xinzo acabamos de nombrar unha xestora, en Allariz acabamos de nombrar unha xestora, é dicir, en Barbadás que nombramos unha xestora hai 2 meses, hai uns 2-3 meses, estamos falando de que as xestoras son, eu mismo fun membro dunha xestora durante prácticamente un ano ata que pudemos celebrar o congreso. Eu creo que en Ourense tamén vai a haber o seu congreso, non lle quepa ninguna dúda. Pero primeiro temos que traballar ben o partido, temos que asentar ben o partido, e o partido, pois evidentemente, ten tido uns cambios importantes que necesitamos ter asentado. E, mientras tanto, é un instrumento perfectamente válido en o que pode participar todo o mundo, terán novedades sobre a xestora, habrá incorporacións na xestora e, por lo tanto, nos faremos o traballo de partido que vai haber. Un congreso non ten por que supoñer a resolución de todos os problemas, ni moito menos, senón que un congreso ten que supoñer o asentamento dun proxecto político claro. Vale? E nestes momentos entendemos que, evidentemente, con todos estes cambios que hai, evidentemente, pois, a mellor non está, entendemos que a figura da xestora é perfectamente válida para levar a cabo esta transición, pero habrá congreso, con total liberdade, como en todos os sitios. Non lle quepa ninguna dúda. Sí, sí, dale. Respecto al grupo municipal, sí. Creo que a todos los que estamos aquí a nadie se le escapa que quizás el público no lo manifiesten, pero sí que hay miembros del grupo municipal y privado que son partidarios de entrar a gobernar con Jacome, dada la situación, entrar a gobernar. El presidente está en contra de entrar a gobernar con Jacome. O presidente representa a voz do partido e entonces, como a voz do partido non é nin o grupo municipal nin a do, bueno, a voz do presidente si é, pero ademais hai tamén máis xente, adoptarase a medida no seu caso, primeiro que se desen esas circunstancias. Algún fala de que hai moitas sensibilidades, usted me acaba de decir antes, bueno, era Brais o que me decía, creo, que era quen é como se pode pactar algo con, ou era usted, como se pode pactar algo con unha persona condenada por acoso laboral. A ver, en que quedamos? Ou non podemos pactar nada, ou temos que entrar no goberno. É un couso, hai situacións un pouco raras, non? De ter bloqueada a cidade e non falar con nadie, ou, por outra parte, entrar a cogobernar. Vamos a falar. E vamos a falar en favor desta cidade. Iso é o que temos que facer. Falar e chegar a acordos en beneficio desta cidade. Logo, xa veremos o que pasa. Pero, dende logo, nin cerrarse a falar, nin coller unha inusitada alegría de colaboración. Sí, sí. Igual que se podía volver a gobernar con Democracia Ourensana, tamén Democracia Ourensana pode entrar na Deputación e formar parte con ustedes, non? Non se falou disso? É que non falamos nada porque eu de momento non teño sacado os asuntos para adiante e me ten apoiado cando ten feito falta. Non, de falar non se falou disso, pero estou totalmente aberto, Eu estou totalmente aberto de dar estabilidade total, faltanos un, de dar estabilidade total a esta institución. Estou totalmente aberto a dar estabilidade total a esta institución, pero con quen sexa. Sempre que se respete a esencia do proxecto político do Partido Popular. Por suposto, non vamos a cambiar a forma de gobernar, non vamos a cambiar o que operou, non vamos a cambiar a forma que temos nós, pero evidentemente si temos que chegar a acordos con alguén que di institución. Eu quero estabilidade en todas as institucións, eu quero traballar para ter uns orzamentos, para ter un plan xeral de ordenación urbana, para ter os grandes problemas que ten esta cidade, temos que intentar sacar, pero para intentar sacar ten que haber acordos, e para que haber acordos ten que haber diálogo, e ten que haber cesións. Eu, faltándome cedo nesta institución e chegamos a acordos aquí. É posible en outros lugares, por que non vai ser posible? Eu négome, desde logo, esa política que estamos vendo, sobre todo a nivel nacional. Unha política que se basa na confrontación e na polarización. E iso, eu, desde logo, non o quero para a miña provincia e non o quero para a miña cidade. Eu non o quero. En min encontrarán sempre, en esta forza política, encontrarán sempre un elemento de diálogo, de negociación, vale? Por que non? Igual que eu quero que se note a pegada do Partido Popular nos orzamentos do Concello, non teño ningún problema en que haxa outro día concesións. Pois propostas que foron admitidas clarísimamente, plan de vivenda do PSOE, reforzo da aportación aos auditorios, proposta que fora do PSOE,
o plan de lectura de Democracia Orensana. Non hai ningún problema. O Bloque atendémoslle as peticións que fixo fundamentalmente para os seus concellos, igual que os demais, pero, bueno, centrouse máis a negociación nese tema. Non hai ningún problema. Por nós non hai ningún problema. Somos de acordar. Eu, se mañá ven alguén que quere sumarse este bloque de goberno, darnos estabilidade e negociando negociando, evidentemente, non desvirtuando, por suposto, o proxecto do Partido Popular, lóxicamente, que é o partido mayoritario aquí, con moita diferencia, pois, evidentemente, non temos ningún inconveniente en como deixar entrar no goberno. Ningún inconveniente. Eu quero estabilidade para levar a cabo con total tranquilidade o proxecto político que esta provincia merece. Por último, por a minha parte, referente á Plaza de Abastos, porque, bueno, que está aí, o conselleiro fixe moito, dixo que falou moito co alcalde de Ourense. Vostede, como presidente da Diputación e presidente do Partido Popular, que lle parece que sigamos con esta lei? Mire, eu son un alcalde, además de presidente da Diputación. Se eu fora alcalde de Ourense e teño a Plaza de Abasto nas condicións que está, non vou entrar, xa que aí hai moitas culpas do pasado, non vamos entrar no análisis anterior. Eu digo que se eu son alcalde, me faltan 2 millóns de euros para poñela impoluta e en forma de funcionamiento. E recupero con total garantía unha entidade, unha instalación como esa, que ten que ser, está chamada a ser señeira, a ser reclamo fundamental por a súa construcción e por a súa ubicación. Imagínense vostedes todo eso arreglado ao lado das Burgas, ao lado do paseo do Barbaña. A mí, se me faltan 2 millóns e me dan 1,4, dígame onde hai que firmar. Alguén que non ten obriga de invertir na plaza. Dígame onde hai que firmar. Eu son claro. Vale? Alguna cousa máis? Bueno, pois moitísimas gracias. Deunos o Chaio Paván, non? Quedamos para outro día, vale? Venga, moitas gracias.